O queixo tetilla é un dos produtos galegos máis facilmente recoñecidos fora das nosas fronteiras, tanto polo tradicional formato que lle dá nome, como polo seu gusto suave e a súa textura tenra. A palabra tetilla define claramente a forma tradicional, cónica, cóncava, convexa, aplanada e cunha lixeira mamila no vértice, que presenta este queixo de silueta patentada. Un produto cun sabor moi natural, lácteo, lixeiramente ácido e salgado suave, apto para todos os gustos. Quizáis por iso mesmo converteuse nun queixo de consumo diario e continuado, axeitado para todas as horas do día. Tanto a zona de produción do leite como a da elaboración do queixo tetilla abrangue todo o territorio galego, sendo un verdadeiro orgullo para a terra que o creou e que conservou con celo o segredo que esconde este queixo de peculiar forma. Actualmente son 32 as empresas elaboradoras adscritas á denominación de orixe Queixo Tetilla, un selo de calidade cuxo Consello Regulador viu a luz no ano 1992 co fin de potenciar un produto da nosa terra cunhas perspectivas claras de mercado. Súa será a función de amparar, controlar e certificar os queixos nacidos ao albor desta denominación de orixe. Precisamente co fin de recoñecer a excelencia destes produtos, o esforzo e o saber facer secular de produtores e elaboradores, a Consellería do Medio Rural convoca cada ano a Cata dos Queixos de Galicia, unhas distincións que fomentan a revalorización destes queixos de procedencia certificada, forma diferenciada e personalidade propia.